El año pasado lograron reunir a 1 millar de niños. Este año la cita será en la Praza da Chave el día 24. Habrá hinchables e infinidad de talleres. Para entrar será necesario un único requisito, haber comprado en Ocouto. Os clientes que realicen unha compra en calquera dos establecimentos asociados ao CCA Couto Centro van a recibir un destes papeliños que vedes aquí, e ao día 24 os pais ou os nenos teñen que levar este papeliño e entregalo a calquera dos monitores que van estar ali. A cada niño se le colocará entonces una pulsera que le permitirá disfrutar de todas las actividades durante todo el día. Es una propuesta a la que se suman 3 concellerías: Comercio, Cultura y Educación. No Concello de Ourense traballamos na transversalidade porque pensamos que así é o único xeito de que os cidadáns sexan os beneficiados da nosa política, da nosa xestión pública. A Concellería de Comercio, a Concellería de Educación, a Concellería de Cultura participan deste, que xa é un proxecto que este ano chega a súa segunda edición e que esperamos teña o éxito acadado na primeira. Vázquez Barquero, por su parte, valoraba muy positivamente el hecho de que se mezcle el comercio con las actividades infantiles. O comercio non pode ser unha actividade agresiva, non é unha actividade agresiva na cidade, sino que o comercio fai cidade. En este sentido que se desenvolvan actuacións ou actividades pensadas nos máis pequenos, pois tamén é loable. Esta no es la primera vez que la Concellería de Educación se implica en una actividad en el barrio. En Ocouto se puso en marcha el programa Camiño Escolar, pero esta mañana Ana Garrido enviaba un nuevo mensaje a la Xunta que tiene mucho que ver con el desvío de fondos públicos para subvencionar colegios privados. Hai que cubrir as necesidades e hai que cubrir a demanda de profesores no un ensino de calidade público e un ensino que nos cubre a todos. Esta é a prioridade que temos nós.